Licitada a pavimentación e instalación de pluviais en varias rúas das parroquias de Ribeira, as empresas interesadas en concorrer ao proceso de licitación poden presentar as ofertas ata o 9 de Xaneiro, a medianoite, a través do sistema de licitación electrónico da Xunta de Galicia. O Concello de Ribeira vende informar da licitación dunha nova actuación consistente na pavimentación e instalación da rede de pluviais na zona coñecida como Pedra do Pino, no contorno da Praia da Aladeira, en Corrubedo. A atuación comprende dous viais, un con pavimento de terra e outro con aglomerado asfáltico en mal estado e con sobreanchos en terra aos peches colindantes. No vial principal que enlaza por un lado coa estrada de entrada ao povo e por outro coa rúa das delicias, instalarase unha rede de drenase de pluviais. En canto a outro vial, a solución adotada é a construcción de cunetas. A pavimentación realizarase con aglomerado asfáltico en quente, O prazo de execución desta actuación é de tres meses e as obras comportan un investimento de 118.133,85 euros. As empresas interesadas en presentar ofertas poden facelo ata o 9 de xaneiro. Por outra banda, tamén sae a licitación unha nova actuación consistente na pavimentación de dous camiños situados en Oleiros. O do lugar de San Cortes é o que desemboca no cemiterio desta parroquia, No que se refire ao camiño de San Cortes, aplicarase unha capa de mestura bituminosa en quente de 5 centímetros na calzada, previa limpeza das marxes. A condicionamento da superficie e extensión de zahorra artificial no sobreanchos, polo que respecto ao camiño do cemiterio, a mestura de bituminosa en quente aplicare de 6 centímetros de espesor. ou igual que no outro vial, con antelación limparanse as marxes, adecuarase a superficie e botarase zahorra artificial no sobreanchos, O importe desta actuación ascende a 46.587 euros. Os proxetos son financiados no marco do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal. O prazo de execución é de dous meses. As empresas interesadas en concorrer ao proceso de licitación poden presentar as ofertas ata o 9 de xaneiro.